en peligro realmente el sistema sanitario gallego? O a prestación do servicio, no, pero a xestión do servicio sí está en peligro. Por lo tanto, non é igual que unha empresa preste o servicio sanitario, porque unha empresa, o fin propio da empresa, é obter beneficios. O fin da sanidade pública non é obter beneficios, é xestionando ben os recursos, o beneficio xa é que a calidad de saúde da población sexa cada vez mellor, é dicir, que vamos máis anos en mellores condicións. Ese xa é o beneficio. Pero cando unha empresa xestiona a sanidade, o sea, cando a sanidade se convirte en un negocio para unha empresa, pois ten que dar beneficio. O beneficio ten que ser a costa de recortes. Recortes en personal, con personal contratado en empresas privadas en peores condicións de traballo e con peores condicións salariales, polo tanto, máis desmotivados, porque teñen que atender menos personal a máis usuarios e con menos salario. Entón, a calidade da asistencia en Galicia, como estamos haciendo hasta ahora, está en serio peligro, en peligro grave. Antes hablaba de la crisis económica. ¿Crees que este es el principal motivo que ha llevado a la Xunta a recortar en este ámbito, en el ámbito sanitario? No, eso es una mentira que é unha cantinela que se está sempre dicindo, o mismo que se decía que as pensións estaban en peligro, polo tanto había que atrasar a edade de xubilación. Non é mentira que o sistema de pensións este en peligro. É mentira que o sistema sanitario público sexa insostible, que os recortes teñan que ver coa crisis. Xa decía hai un segundo que o modelo de Esperanza Aguirre se leva aplicando desde o ano 96. Desde o ano 96 pa diante estábamos en plena burbulla económica, estábamos en as vacas gordas. Sin embargo, se privatizaron a xestión de todos os hospitais e se privatizou casi todo o personal non sanitario desos hospitales, con a consecuencia que é a peor sanidade pública do Estado español, a de Madrid. Por tanto, é un tema de ideoloxía, non é un tema económico. Ademais, hai un tema, decíamos que de cada 9 euros que dedica a Unión Europea, aquí dedicamos 6, polo tanto, ainda temos capacidade, estou seguro que todos os cidadáns estarían dispostos a pagar máis impostos para sanidade e educación públicas, estou seguro que se asenta abertamente, se les dice que os impostos se van a aumentar, pero para sanidade pública e para educación pública, a xente non pondría reparos a eso. Pero hai, ademais, outra cousa máis. Acabamos de ir a socorrer a bancos cuyos directivos despilfarraron diñeiro, a caixas cuyos directivos despilfarraron diñeiro, fomos a socorrelos con miles e miles de millóns de euros para que moitos desos directivos se foran con indemnizacións escandalosas e vergonzosas. Non? Entón, se fose o caso de que a sanidade necesita socorrela, pois por que non se pode socorrer a sanidade pública, igual que se foi a socorrer a banca privada e as caixas de aforros que ahora xa todas son bancos privados? Entón, Se fose verdad, non habría que recortar, sería xusto o contrario, habría que incrementar Pois, ademais, hai outro factor que se olvida, é dicir, a sanidade pública en Galicia é a empresa en número de traballadores máis importante de Galicia. Entón, non só ten un valor de dar saúde, sino que ten un valor económico, é dicir, é a empresa máis grande de Galicia. O Sergas é a empresa máis grande de Galicia. Por tanto, é unha falacia que o sistema sea insostible e que obedezca aos recortes. Además, creo que é importante recordar que o señor Feijó, xa cando estaba baixo as órdenes do señor Romai Becaría, que é o seu mentor político, crearon en Galicia fundacións sanitarias, que xa a súa xestión era privada, é dicir, eran hospitales públicos de xestos privadas, que se puseron en Verín, en CEE e no Barbanza. Bueno, foi tal o desastre, tanto en xestión de recursos humanos como en xestión de recursos económicos, que finalmente esas fundacións as hubo que recuperar para a xestión pública. Hoxe esas fundacións, esos hospitales comarcales, están xestionados directamente polos Sergas. Entón, se quere volver a unha experiencia que xa se demostrou que fracasou, non ten nada que ver con a crisis ou recortes sanitarios, ten que ver con un modelo neoliberal que quere convertir a sanidade, a educación e os servizos sociais en un negocio para empresas afines ou non afines, pero, desde logo, en un negocio para empresas a costa de privar de dereitos a cidadanía en xeral. Bueno, ya para finalizar, Miguel, la plataforma también quiere presentar en el Parlamento gallego una iniciativa legislativa popular en defensa de la sanidad pública gallega. ¿Qué contenido, no, tendrá esta iniciativa?
A plataforma de Sanidade de Ferrol formamos parte da plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia. O xoves pasado, creo que foi, se presentou en Sargadelos a Iniciativa Legislativa Popular que está promovida por representantes de cada unha das plataformas de Galicia. Concreto, os representantes da comarca de Ferrol en esa Iniciativa Legislativa Popular somos o doutor Carlos Piñeiro e máis eu, non? Bueno, pois o que se hai 4 puntos fundamentalmente, non? O que se deixa é garantir o dereito á sanidade pública gratuita e universal, que soste garantizado, o rexeitamento ás formas de xestión privadas, que antes decíamos, é dicir, que se poida xestionar un hospital como se xestiona a autopista, é dicir, se construye o hospital e se lle dá por 50 anos a unha empresa que establece as condicións de asistencia á súa medida, en función do beneficio que ten que obter. Potenciar a atención primaria. En todas as sanidades europeas se entende que a sanidade primaria é o máis importante, e hai que potenciarlo. Es decir, ten que crecer a atención primaria para que se reduzcan as listas de espera e a presión asistencial nos hospitais sea menor, non? Manter a estrutura sanitaria que agora había en Galicia. A política desta actual Xunta de Galicia é de facer desaparecer as áreas sanitarias que había asociadas a hospitales comarcales, a do Barbanza, a de Monforte, a de Burela tamén, e a de o Barco de Valdeorras. Entón, nos defendemos na ILP que se manteña as áreas sanitarias vinculadas aos hospitales comarcales como se viña facendo hasta agora. Bueno, a iniciativa se vai a registrar no Parlamento en estos días, logo o Parlamento ten que admitila a trámite, e unha vez admitida a trámite, pois nos darán 4 meses para recoller 15.000 sinaturas válidas que teremos que entregar no Parlamento, e logo ese Parlamento fixará un día para defender quen se nomee como representante da plataforma, para defender ese ILP, e logo se procederá a votación no pleno do Parlamento Galego de se se acepta ou non se acepta. Bueno, pues veremos a ver cuál es el resultado de esa iniciativa legislativa. Portavoz de la Plataforma en Defensa de la Sanidad Pública en Ferrol, Miquel López, muchas gracias por haber estado en Espacio Abierto y habernos pues aportado más luz, ¿no?, sobre este asunto. Pues muchas gracias a vos. Ha sido un placer. Y a ustedes, nada más, nosotros les dejamos hasta el próximo programa en Espacio Abierto. Muchas gracias por haber estado ahí. Muy buenas tardes.